Manu Rodríguez, xogador do Arousa, que valoración faz do partido, Manu? Bueno, creo que no cómputo xeral, máis alá do resultado, creo que o equipo foi, na miña opinión, superior ao Ourense, non? Tuvemos moitísimas máis ocasións claras que eles, pero non fomos capaces de metela, non? E aí, bueno, o Ourense, a primeira que tuvo, meteu na para dentro e bueno, a partir de aí, con a tranquilidade que o resultado tiña, pois, pero creo que en líneas xerais o equipo estuvo moi ben, e xa che digo, creo que merecimos máis do que o resultado di. Quizás o vosso gol chegou un pouco tarde, non? Para os intereses do equipo. Sí, de feito eu creo que no primer tiempo tuvemos 4 tranquilamente moi claras, e non fomos quen de meter ese gol, pero xa che digo, eu creo que o equipo do a cara en todo momento, era merecedor de, polo menos, un resultado moito máis positivo do que sacamos, non? Que nota lle pos a temporada, Manu, do teu equipo? Bueno, a temporada positiva, non? É un equipo prácticamente novo, costounos arrancar ao inicio da temporada, pero íbamos en liñas xerais na segunda volta moi ben, pero mira, o parón para todos coincidiu así, pero creo que no día de hoxe, tras 3 meses parados polo tema do Covid, eu creo que o equipo respondeu ben, non? A nivel de xogo e de ocasións. Unha pena.